Punto 10, que di moción do Grupo Socialista sobre o impulso dunha nova liña ferroviaria entre as provincias de Ourense e Pontevedra. A esta moción do Grupo Socialista presentou unha emenda de sustitución ao Grupo Popular e unha emenda de engadega ao BNG. Ten a palabra para exponer esta iniciativa política ao seu voceiro. Señor Rodríguez Villarino, cando queira. Bueno, moi bo día de novo a todos. Traemos unha moción que xa é coñecida porque, de feito, xa levamos tamén ao Concello de Ourense, donde foi aprobada de xeito unánime. Igual que unha moción que tamén levou no seu momento Ciudadanos, que iba precisamente na mesma liña. Aquí, por o que nos trae, pois non temos ninguna variación, salvo unha pequena cuestión que vemos nos puntos de acordo, que ademais suscita pois algún pequeno inconveniente que seguro que poderemos entre todos salvar, e que trata basicamente de levar adiante unha proposta que non é nosa, inda que facemos nosa. É unha proposta que fixo no seu momento a Plataforma pola Defensa do Tren, que se fai desde Mondariz, onde está Xosé Carlos Fernández Díaz como técnico especialista, que preside ademais esa plataforma Viei Toledo, unha persona de ámbito precisamente desta cidade, unha persoa relevante, que tamén está Víctor Freixanes entre os membros desa plataforma, e que o que están pedindo ni máis ni menos é unha conexión o máis directa posible entre Vigo e Ourense. Unha conexión que é necesaria porque a día de hoxe estamos a unha distancia en tempo, que é como se miden hoxe as distancias máis que en longitude, pois xa case unha traslación de a canto tempo estamos máis que a que distancia estamos. A prova foi o primeiro viaxe en probas oficial do AVE que tuvemos a oportunidade de ver fai pouco, con esas menos de 2 horas 15 minutos, e que se verá inaugurado de xeito oficial o 21 de decembro, xa para a partir de aí ter todos eses billetes que nos porán moi cerca de Madrid, lleva xente de Madrid e de outros lugares moi cerca de Ourense. O que traemos aquí ni máis ni menos é a necesidade de que esa alta velocidade tamén chegue a conexión directa entre Vigo e a nosa cidade. Como digo, é unha idea ou de ruta que se formula, que parte de un estudo técnico desta plataforma, a que nós fomos convidados, igual que todos os demais grupos políticos, e, por certo, unha reunión a que non asistiu a presidencia desta Deputación Provincial. Están a día de hoxe ainda esperando por esa reunión. Nos gustaría tamén saber o motivo de por que non se tivo realizado a toda agora precisamente, non? Entonces, que queremos facer con isto? Ni máis ni menos que buscar unha liña alternativa a que ahora mesmo se intenta levar adiante, que é unha liña que o estudo informativo creo que vai declarar que non vai ser apta polas informacións que nos temos, e que vai requerir unha alternativa. E é unha alternativa que nos propoñemos entre as moitas posibles que esta plataforma leva adiante, porque entende que unha alternativa a carón do río non sería factible, medioambientalmente sería desastrosa, e a actual, que agora se quere formular, pois a verdade, por Cerdedo, pois non parece o máis apropiada, nin económicamente, porque multiplicaría por moito os custes que teñen todas as liñas de AVE. Estamos falando de que ten un custe medio unha liña de AVE que ronda os 28 millóns de euros, máis ou menos, por kilómetro cuadrado, e se levar adiante esta iniciativa, según os cálculos que nos trasladan desde a plataforma, estaríamos falando de algo como 41 millóns de euros, e iso, desde logo, non creo que o Estado vai levar adiante. En calquera caso, hai que esperar ese resultado, e nós o que propoñemos é que se faga esa liña directa, e que se faga tamén o estudo informativo, que é o paso previo, inicial, que é necesario, porque un estudo informativo ven rondando, según os cálculos dos que nos dispomos, alrededor do 1 millón de euros. Eso vai en 3 anualidades, e probablemente fan falta outras 6 anualidades máis para materializar o proxecto de levarse adiante. Por lo tanto, estamos falando de que esa liña directa de ser realidade, teremos que esperar, ainda que se poñan as cousas en marcha agora, lo menos 10 anos. Hai que ser obxectivos, hai que contarlle a xente que é a situación na que nos atopamos. Vemos que nestas enmendas hai cuestións curiosas, non? Por exemplo, no caso do BNG, unha emenda de engádega que nos compartimos, ademais, os puntos, e que nos consideramos axeitada, vamos a aprobar. Temos que decir que, de feito, que xa están as obras previstas, tanto no tramo de Lugo como no tramo para Vigo, nas liñas convencionais que temos ahora mesmo, xa están previstas. Van a iniciar a partir probablemente de principios do ano que ven. Esas liñas van a estar pechadas para empezar a facerse xustamente esas obras que se reclaman. Entón, esa articulación e mellora inmediata xa se vai levar adiante, xa yo podo avanzar o voceiro do BNG. E podemos dicir que en xeral nós non temos ningún punto en contrario, senón que ao revés. Estamos totalmente de acordo con estas peticións, e digo que son as peticións que ademais xa se van levar adiante. É máis chocante o que ocorre no caso do Partido Popular, que desde fai un tempo, igual que algunhas outras persoas que están ahora mesmo non inscritas, xa non presentan ninguna iniciativa.
curioso, porque non hai ninguna iniciativa, dedícanse a formular emendas pero de sustitución. É dicir, tratan de suplir a falta de traballo con algo para tomar protagonismo, e o protagonismo é quitarlle a idea das persoas que presentaron a iniciativa para intentar facela como propia. A min gustaríame que alguén me explicase, voume centrar ahora na primeira intervención, só na primeira emenda na primeira parte da emenda de sustitución, para que me expliquen, por favor, a diferencia que hai entre estes dous enunciados. Enunciado da proposta da moción do Partido Socialista. Instar a Deputación Provincial de Ourense a manifestarse públicamente en defensa dunha nova liña ferroviaria de alta velocidade que una Ourense e Vigo da forma máis directa posible, con tempos de viaxe competitivos e comparables aos da liña que une Ourense con Santiago de Compostela. Redacción do Partido Socialista. Redacción da emenda de sustitución do Partido Popular. Instar a Deputación Provincial de Ourense a manifestarse públicamente en defensa dunha nova liña ferroviaria de alta velocidade que une de forma directa Ourense e Vigo con tempos de viaxe competitivos e comparables aos da liña que une Ourense con Santiago de Compostela. Se alguén me pode dicir onde está a diferenza, eu, de verdade, encantado que modificamos isto. Eu, de verdade, isto pódese falar de moitas maneiras, pódese negociar, pódese dicir aquí está a coma, pero emenda de sustitución isto. Isto é, pois de verdade, aparte de un plaxio, un máis, e xa van uns cantos, pois é unha deformación da realidade. Porque a única variación que eu son capaz de ver aquí é que nos poñemos que unha Ourense Vigo da forma máis directa posible. E ustedes poñen que unha de forma directa Ourense Vigo. É o único cambio. No demais, calcado. Letra a letra, coma a coma, dende o principio hasta o final. Eu digo, cando se reúnen e fan eses cónclaves para ver que poden facer ante unha iniciativa dun grupo político que presente iniciativas en todos os plenos como ten que ser, que clase de reflexión lles leva a pensar que isto que vostedes formulan aquí é unha emenda de sustitución? Eu, de verdade, non son capaz. E miren que me esforcei e fixen preguntas, pero mellor pódenme vostedes iluminar e dicirme cal é a diferencia entre o punto 1 noso e o punto 1 seu. Creo que seguro que podemos chegar a un acordo. E creo que, ademais, deberíamos chegar a un acordo por dous motivos. Un, porque non hai nada de diferencia sustancial, e dous, porque supoño que buscamos todos o mesmo, que é o mellor para a cidadanía de Vigo, de Ourense e para as persoas que nos podan visitar os dous. As dúas provincias, as dúas cidades. Entonces, nada, quedo a espera da súa resposta. Na segunda parte seguiremos comentando máis cousas. Grazas. Intervencións dos deputados non escritas, señora Lama, cando que... Moitas grazas, señor presidente. Bueno, quería facer unha rápida e pequena reflexión coa que acaba de acontecer durante máis ou menos os últimos 20 minutos. No próximo punto da orden do día vamos a falar dunha moción contra a violencia contra a muller, a violencia machista, e en escasos 20 minutos, no punto anterior, o señor Villarino, que eu me refiro sempre a él con educación e respeto e chamáño polo seu nome, referiuse a miña persoa non como Monse Lama ou a deputada Lama, ou como me queira chamar, como alguén di ala ela, e cando o seu referimento foi para o meu compañero Armando, referiuse a él como o señor Oxea. E acabamos de vivir outra situación exactamente igual, que en vez de decir o meu nome, que é moi sinxelo e todos coñecidos, referiuse a min como algunhas outras persoas. Penso que, chegados a este punto, vostedes deberían retirar, xa que vai firmada por vostede, a moción contra a violencia machista, porque a violencia machista, señor Villarino, non só mata, a violencia machista tamén é verbal. A violencia machista desprecia, fai de menos, discrimina, e iso é o que vostede, incluso no día de hoxe, acaba de pronunciar e plasmar dunha realidade latente, e a que hai homes como a vostede, por desgracia, que non soportan que unha muller lles diga públicamente o mal políticos que son e o malas personas que son. Dito isto, vou ser eu quen o ilumine, señor Villarino, xa que pediu que alguén o iluminase, eu vou a iluminar en canto á moción ferroviaria.
A diferencia é evidente e é que vostede pretende que o Partido Socialista diga por que ruta debe ir esa liña tan desexada por todos os partidos políticos que representamos esta institución, e esta emenda de sustitución o que pretende é que se abra ese abanico e que tamén teña algo que dicir o alcalde de Vigo, que penso, ou esa información que eu teño, dista bastante do que vostede traslada nesta moción, e incluso a presidenta da Diputación de Pontevedra, que quizáis tamén debería opinar, non debería opinar exclusivamente o Partido Socialista que está representado na Diputación Provincial de Ourense. E dito isto, as compañeras mulleres do Partido Socialista, Susana, Elvira, Marga, penso que se alzamos a voz contra as mulleres, a favor das mulleres en contra a violencia machista, aínda que sexa do seu propio partido, vostedes tamén deberían alzar a voz, porque eu nunca, xamais, vivín que un compañeiro desta institución as tratase como me trata a min, o voceiro, a que vostedes representan. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Señor Caride, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Monsalama, ahora, falando de tren, non vou falar de outra cousa, acaba de explicar onde está o matiz da emenda de sustitución, e acaba incluso un pouco recriminándolle que lle digan por onde ten que ir o tren. Eu sí que pido por onde ten que ir o tren. Levo moitos anos, e en eso sí que traballei con Xosé Carlos Fernández pidindo a línea directa por Mondariz, por o sur de Galicia. Por qué? Porque evidentemente é a línea máis directa, son 80 kilómetros, son 20 minutos, ten un coste de execución inferior, aproveitase a saída sur de Vigo cara a Portugal, e é o que nos permite a Ourense ter unha comunicación áxil e formar parte da área periurbana de Vigo, unha gran área de expansión económica, e Ourense non pode perder ese tren no sentido literal e no sentido figurado. Decir, o desenrolo económico de Ourense va a depender da súa conexión con Vigo. E en ese sentido entramos en competencia con o eixo atlántico. Claro, por que queren a liña por Cercedo? Primeiro, porque é moito máis cómodo de construílo, porque non teñen que volver a facer soterramento, porque a estación vial e urdai de Vigo non ten salida cara ao sur, porque non se quere utilizar para esa saída a outra estación provisional que se fixo en Vigo, porque se pretende dar que a salida por Cercedo pode dar tamén servizo a poboacións do eixo atlántico, do corredor atlántico, e iso tamén iría en perda de tempo nas comunicacións con Ourense. Claro, cada un mira o seu, e os ourensanos temos que mirar o noso. O que é totalmente incomprensible é que o 21 de decembro podamos viaxar a Madrid en 2 horas e cuarto en tren e teñamos que invertir 1 hora e media para ir a Vigo, cando realmente a nosa dependencia social, económica, etc., é con Vigo, co sur de Galicia. Por tanto, eu teño moi claro, e en ese sentido a argumentación exposta polo enxeñeiro Xosé Carlos Fernández é perfecta. Técnicamente é moito máis viable, máis económica, gañamos tempo, pero hai outros intereses políticos que sempre son os típicos da confrontación entre a Galicia interior e a Galicia costeira. E, por tanto, nós penso que non podemos perder a oportunidade de reivindicar ese tren máis directo, e o máis directo en estes momentos, polos estudios que hai, é a liña de Mondariz, que nos sitúe na estación de Vigo en 20 minutos, para poder tener unha relación laboral, social, cultural, formar parte da zona periurbana do sur de Vigo, de unha gran área de expansión económica na que Ourense ten que estar. Grazas. BNG, cando queiras, Bernardo. Sí, separando as cousas. Unha, xa saben que, dende logo, neste caso, este voceiro non lle gusta nada as emendas de sustitución. Podemos optar por emendas de engádega, que serán aceptadas ou non polo grupo propoñente, pero que non pode ser é que o Partido Popular, neste caso, non presente ningunha emenda a este pleno e acabe sendo que ten 3. A verdade é que iso non parece que teña moito sentido desde un punto de vista democrático. Podemos estar de acordo ou non, no noso Concello, así o practicamos. En moitos casos facemos por chegar a acordos, lóxicamente, porque semella que o interés dos veciños e veciñas debe estar por riba das posturas
de partido, pero si finalmente non chegamos a estar de acordo, pois o máis lógico é posicionarse con un voto claro a favor, en contra ou como estimen os grupos presentes, non facer emendas de sustitución. Por outra banda, tamén é certo que concordo co que propón de partida o Partido Socialista, porque ese é un detalle significativo, como ben decía o señor Caride, non é un detalle menor, a través dunha ruta o máis directa posible que aproveite o coñecido como saída sur de Vigo, actualmente en tramitación. Lóxicamente, hai que aproveitar o que xa está en tramitación por un lado e por outro lado a ruta máis curta posible, porque o que di é o Partido Popular neste caso o impuso a tramitación para a execución dunha nova liña ferroviaria de alta velocidade entre Ourense e Vigo. Semella que pode ir por Santiago, non? Como é unha nova liña ferroviaria, nós aí non nos metemos en por onde ten que ir, así non lle decimos a ninguén nada, pero lóxicamente deixámoslo tan aberto que a ver se non nos van mandar a Burela para chegar despois a Vigo. Eu entendo que, dende logo, a reacción é bastante máis clara e sinxela neste caso polo Partido Socialista, o cual tamén lle agradezo que acepte os acordos de Engádega, posto que, como ben sabemos, largo fiamos esta proposta. Ao final, unhas con outras, quero recordarlles que levamos 20 anos para que chegue o tren AVE a Ourense. Entón, cando de chegada a Vigo, a verdade é que algúns de nós o disfrutaremos ou non sei, non teño visión de futuro, pero sinceramente igual o disfrutan máis os meus fillos de habelo, non? Co cual entendo que esa mellora que propoñemos da liña de convencional de ferrocarril que acorte eses tempos e que garanta, incluso en moitos casos, esa opción, porque, como ben sabemos, a día de hoxe, pois, cando non cae unha árbore, non hai maquinista, en moitos casos o problema que hai é que non somos quen incluso de optar a esa vía de ferrocarril e moitas veces hai que coller autobús. E nese senso tamén vai o punto 4 que proponemos, que xa que nesta institución, no pleno anterior, se adoptaron como propias dúas propostas que nos trasladaron sendo os sindicatos relacionados co mundo do ferrocarril, pois que efectivamente desde esta institución aproveitemos novamente para recabar neste caso do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana a necesidade da recuperación das frecuencias, da recuperación de persoal e da mellora das infraestructuras e a promoción dos trens de proximidade, porque semella que todo xira en torno a Madrid. Eu sei, non son nacionalista, teño ese defecto entre outros moitísimos, pero que ao final semella que no Estado español Madrid é o centro do mundo e todo ten que pasar absolutamente por ali. E iso, dende logo, entendemos que para o resto dos povos que conforman o Estado español, pois en moitos casos non é a mellor opción, sino que resulta unha eiva para o noso desenrolo. De feito, vamos ter, como ben decía tamén o señor Caride, un tren que nos vai levar en 2 horas e cuarto a Madrid, e que se está vendendo moitísimos billetes, do cual nos alegramos. O problema é que en moitos casos eses billetes van servir para salir, e a ver en cantos casos valen para volver, pero non vamos a ter unhas frecuencias lóxicas, nin uns tres de calidade que verteben ao propio país, que verteben as distintas cidades e vilas galegas, o cual non deixa de ser algo bastante significativo de como se está a artellar, se sigue artellando desde fai moitos anos, pero seguimos na mesma línea, desgraciadamente, o estado no que vivimos. E, polo tanto, entendemos que estas reivindicacións son lóxicas. E nos gustaría que, efectivamente, neste caso, desde a bancada do Grupo Popular, se fixera unha reflexión e se pudera chegar a un acordo cos proponentes
E xa digo, as nosas propostas creo que teñen toda a lógica, pero bueno, que se esas foran un problema para chegar a ese acordo non sería esa a eiva que queremos ter, porque entendemos lógicas estas reivindicacións que basicamente van todas na mesma línea, e dende logo nos gustaría que chegaran a bon porto para ter máis forza de cara a quen ten que levar isto adiante, que non deixa de ser o Ministerio de Madrid, por moito que non nos guste. Moitas grazas. Grazas. Democracia Orensana non fai uso do seu turno o Grupo Popular. César Fernández ten a palabra. Moitas grazas, señor presidente. Bo día, señoras e señores deputados. Ben, a verdade é que nunca pensei que tuvera que subir aquí para comentar obviedades, pero bueno, tenemos que empezar por comentar o obvio, xa que se falaba da razón da emenda de sustitución e demais, e se facía incluso alusión a ese punto primeiro, evidentemente obviando o segundo, que é o que realmente cambia na emenda de sustitución, pero que, mire, si non presentáramos unha emenda de sustitución, poderíamos plantear unha votación por puntos e votaríamos a favor do punto primeiro, pero que nós temos unha proposta concreta polo cual queremos sustituir e a redacción do primeiro punto pode ser perfectamente igual ao punto seu. E, sin embargo, sigue sendo unha emenda de sustitución. Unha obviedade que unha persona que leva tanto tempo na administración pública e na administración local, concretamente, creo que debería coñecer. Pero, bueno, dito isto, vamos a falar sobre a cuestión importante que estamos a tratar, porque, en definitiva, eu creo que estamos a tratar un tema moi importante. E falábase antes de que as distancias a día de hoxe se miden en tempo. Efectivamente, o tempo é fundamental. E coa proposta que vostedes traen aquí, o único que faríamos sería perder o tempo. E eu creo que non estamos xa para perder o tempo. Vostedes teñen unha especial habilidade para cuestionar os consensos e para intentar antepoñer os intereses e as liortas partidistas o que son consensos establecidos dende hai bastante tempo. Porque, miren, isto da alternativa por Cerdedo non é ningunha idea feliz, entendo eu, que de Adif no seu momento, sino isto estaba recollido xa, miren vostedes onde nos vamos, nos pactos do Obradoiro do ano 2009 asinados por o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e o ministro de Fomento daquela, don José Blanco. Pois esta alternativa estaba recollida xa e recóllese xa nestes pactos. Dase por feito que no seu momento, cando Adif propón esta alternativa, valorou todas as opcións e trazados posibles. Eu entendo que os técnicos da Adif non actúan de xeito arbitrario, sino que ao tomar unha decisión e establecer uns trazados, fano en base a informes, en base a estudos e en base a criterios técnicos que determinan que unha opción é mellor que a outra. Nos eso presupoñémolo. Claro, vostedes agora, despois de que con todo o proceso largo e tortuoso que tivemos, dicíase antes, dicía o Bernardo que o AVE tardou en chegar a Galicia 20 anos, pois imagínense vostedes, como para adoptar acordos que ainda retrasen máis as outras variantes. É dicir, ahora collemos todo o traballo feito para a variante de Cerdedo, facemos unha pelotiña, tiramos a papelera e empezamos de cero. Esa é a súa proposta, non? Esa é a gran proposta para o desenvolvemento da provincia de Ourense, que ten o Grupo Socialista. Inda por riba, xa non é que sea ridículo en si mesmo este plantexamento, sino que, ademais, o máis ridículo de toda esta cuestión é que, dentro do seu propio partido, unha parte importante do seu partido está demandando xustamente o contrario, que se aceleren os traballos para a vertente ou a variante de Cerdedo. Entón, eu creo que o que tiñamos que facer, e por eso se presenta esta moción de sustitución, que en definitiva a moción de sustitución, a emenda de sustitución, o que pide é traballemos do xeito máis rápido posible para ter unha conexión directa de AVE entre Vigo e Ourense. Eso é a esencia da emenda de sustitución que planteamos. O demais, enredar e perder o tempo. A nós non nos preocupa, e creo que a ningún cidadán da provincia lle preocupa, as liortas ou disputas que poidan existir entre o señor Villarino e o señor Abel Caballero, que teñen posicións diferentes sobre esta cuestión, ou entre outros membros do Partido Socialista. Eu creo que aos cidadáns, aos que estamos representando, o que lles interesa é que lle demos solucións aos seus problemas. E neste caso, a solución fundamental é optar pola vía que está elaborada xa, estudada pola administración competente, neste caso pola Adif, e plantexada para levar adiante como solución para a conexión directa do AVE entre Vigo e Ourense. Pero que, ademais, eu creo que o que tiñamos que facer era xa
obviar todo este debate que estamos tendo aquí, trasladarnos a outra Cámara e exixirlle ao Goberno Central que poña no orzamento, porque ao final dá igual o que digamos nos aquí, se no orzamento do Goberno do Estado non aparecen as partidas correspondentes para desenvolver esa liña. Saben canto recollen os orzamentos, que investimento recollen os orzamentos xerais do Estado para o ano 2022 que se acaban de aprobar no Congreso dos Diputados para levar a cabo esta conexión de alta velocidade entre Ourense e Vigo? Pois a friolera de 200.000 euros. Mire vostede. Vostede ríase antes, ou quería facer unha chanza, cando se presentaban 1.000 euros para unha serie de obras no Concello de Ourense. Eu creo que se facemos a proporción do investimento total necesario para desenvolver esta vía e dos 200.000 euros que coloca o seu goberno no orzamento do Estado para o desenvolvemento desta infraestructura, probablemente a proporción sería moitísimo máis ridícula. E entonces me gustaría escoitar cal é a súa percepción sobre esta cuestión. Pero, en definitiva, hai cuestións e creo que a nosa posición está fundamentada, ou sea, está perfectamente fundamentada e clara, e é defender unha solución rápida e inmediata. Por eso entendemos que non ten sentido variar agora a mitad de camiño, cando xa está ademais elaborado un estudio hidroxeolóxico, elaborado unha serie de estudos previos que avalan e certifican esta variante por Cerdedo, que agora tiremos todo ese traballo e que iramos comenzar de cero. Eso nos parece absurdo, por eso entendemos que hai que apostar polo traballo feito e que se acabe canto antes, e que se acabe dotando os orzamentos xerais do Estado das cantidades necesarias para levar esta obra a cabo. E despois xa me gustaría comentarlle tamén unha cousa, porque claro, cando falaba da presentación de mocións de sustitución, dixo algo que eu creo que debería rectificar, si ten, non sei, un mínimo de sentido común, porque que vostede diga que con emendas de sustitución o que fai o Grupo Popular é pretender tapar a súa falta de traballo, resulta cando menos cómico. E, sobre todo, resulta cómico que vostede o diga precisamente no pleno do mes de novembro, cando hai uns días vostedes dimitiron da súa responsabilidade de representantes dos cidadáns da provincia de Ourense e non acudiron ao pleno debate de Estado da provincia e non presentaron absolutamente ningunha proposta para desenvolvemento desta provincia. Ao contrario, en lugar de facer o seu traballo, o traballo que lle correspondía como representantes públicos dos cidadáns de Ourense, o que fixeron foi marchar de vacacións a Madrid Non interrumpan, por favor, non interrumpan. Despois teñen a súa turno para intervir, por favor. Respeten a que está no uso da palabra, por favor. Por favor. Hombre, por favor. Eu creo... Deixen intervir o que está falando. Xa é principio máximo. Eu creo que calqueira que vexa o vídeo no que vostedes están no salón de plenos do Congreso dos Diputados facéndose fotos como turistas pode chegar á conclusión de que foron de vacacións. Moitas gracias. Grazas. Ábrese unha segunda quenda de intervencións. Señora deputada non adscrita, señor deputado non adscrito. Sí, pero non sei se quere falar a señora Lama. Señora Lama, quere facer uso do seu turno, non? Señor Caride? Primeiro. Propoñente. Sí, claro. Ten razón. Empeza o Grupo Socialista. Vocero do Grupo Socialista. Ten a palabra. A ver, non se poña nervioso, señor presidente. En poucas cousas me poñen nervioso e vostede moito menos. Cando queira pode falar. Sí, bueno, todos sabemos o que é algún rasgo de personalidade. Hai rasgos de personalidade que son bastante insensibles a estas cousas. Mire, vamos a ver, aquí estamos un pouco fartos de provocacións que para o que valen, só valen para provocar. E algunha persoa que lle parece mal que lle chame persoa terá que facelo mirar. A alguén lle parece mal que lle chame persoa e dase por aludida. Unha persoa que se dá por aludida porque lle chamo persoa e lle parece un acto de machismo. Cuidado que hai para reflexionar bastante. Faltas de respeto é chamarlle a outra persoa mala persoa, insultar, denostar, etc. Mire, o que é patético que vostede, que vive desto, que foi nomeado despois de perder a alcaldía para seguir vivindo desto, que veña aquí a dar leccións o día seguinte, como algúns máis que hai nesta Cámara, que eles e todas as súas familias viven desto, home, pero xa está ben de estar utilizando unha administración pública para facer aquí demagoxia barata, e vire aquí ademais con un modelo de emenda
onde fan como os cucos, apropianse dos niños dos demais e acaban por convertirse en parásitos que, a fin de contas, viven do erario público. Lamentable é que veñan a dar leccións de cousas que non saben. De cousas que non saben. A ver, chegan aquí e veñen a formular unha proposta botando fora, desbotando unha proposta feita por un estudo técnico o que non reciben. E veñen a falar de outro proxecto que non coñecen. E veñen aquí a dar leccións. Pero como poden mandar este home? De onde sacan esta xente para que veña a defender estas cousas? De onde a sacan? Por lo menos poñan a alguén que sepa de que está falando. Porque, a ver, señor César, experto, porque parece en liñas férreas, dígame vostede canto é a inversión prevista para o estudo que vai por Cerdedo. Dígame vostede os kilómetros que son. Dígame vostede cales son os kilómetros das alternativas que se propoñen. Dígame vostede o custe. Dígame vostede as anualidades que fan falta. Dígame vostede cando se vai poñer en marcha isto. Dígame vostede que demora se está a formular coa proposta que nos facemos. Dígame vostede como nunha emenda de sustitución plaxen e copian directamente os puntos. Dígame vostede que ven a facer aquí, aparte de vir a provocar unha e outra vez como outra xente. Que o único que saben facer é provocar. Non aportan nada. Son xente que está absolutamente apesebrada e que se dedica, basicamente, a vivir dunha administración pública e a pasar o tempo. Hai outras persoas que tomamos decisións e nós non somos turistas, oiga. Non somos persoas que nos desplazamos fora desta provincia a pé para demostrarlle a xente que somos capaces de facer calquera cousa por Ourense, non coller un avión para o palco do Bernabéu. Nós o que vimos a facer aquí é a traballar por a xente e a dar exemplo, cousas que vostedes son incapaces de facer, porque primeiro porque non son nin siquiera un grupo, e segundo porque se dedican a denostar e a utilizar e a banalizar cuestións tan serias como a violencia de xénero. Banalizar. Debería ler a Hannah Arendt, algunha persona que está aquí, para saber do que estamos a falar con banalizar o mal. Vostede de eso sí que debe saber. Pois mire, ese sí que é a súa área. Fale de banalizar o mal. Fale de entrevista con Eichmann. E fale vostede do que significaba seguir as ordes sin ter en conta para nada se o que estaban facendo era humano ou non era humano. Miren vostedes se o que están facendo é de uns representantes públicos ou se é simplemente de unhas persoas que están ás ordes de quen manda. Miren vostedes se teñen un programa electoral para unha provincia cando non hai ningún programa electoral porque non se elixa ningún presidente nas urnas. E senón, fagan vostedes un referéndum e vexamos a quen quere a poboación, ainda que non sexa vinculante. Fagan ahora mesmo e a ver a onde chegamos. E o que estamos aquí, ni máis ni menos é a discutir, ni máis ni menos a posibilidade de levar adiante unha iniciativa na que eu, cándido de min, pensaba que podía chegar a algún acordo con quen non quere acordos. Iso é un erro por a miña parte, recoñezo. Nós aquí o que estamos formulando é unha alternativa clara. Despois de escoitar unha plataforma, e vostedes non plantexan nada. Copian unha parte, e noutra parte, dicen unha obviedade, que se faga canto antes e que impulse o goberno. E nós pedimos que se faga un estudo informativo. Acaso non saben vostedes que antes de facer calquera iniciativa hai que facer un estudo informativo? Ou fanse un estudo informativo, como no Concello de Ourense, que despois recurren a outras cuestións para dilatar plazos e a ver que pasa? De verdade, dedíquense a facer algo constructivo. Non destrúan, non parasiten, non se dediquen a copiar as ideas dos demais e deformalas. Traballen, presenten iniciativas e non se dedican a lucir palmito en actos públicos. Vostedes non están para eso. Están para gobernar, pero de goberno saben pouco. E menos de compromiso que a cidadanía, ahora que descalificar aos demais, de chamarlles malas persoas, descalificación persoal, porque de outra non teñen. E a descalificación persoal, saben que quen insulta recibe despois a consecuencia non o que é insultado, sino o que formula eses insultos. Xa me poden chamar mala persona, xa poden dicir de min o que queiran, porque eu, basicamente, vou cumprir a miña obriga, e a miña obriga vou a facer sempre da forma máis recta posible, sin engañar a ninguén, e tratando de construir, e se teñen algo constructivo, nós apoyarémolo, pero se veñen a destruir, con nós non conten, somos un grupo de verdade, non como outros. Deputada non escrita, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Brevemente, son vostedes a vergonza desta provincia co que acaban de facer mentras estaba falando o voceiro do Partido Popular. Non teñen respeto por nada nin por ninguén. Pense ou non como a vostedes. E si, señor Villarino, eu non insulto,
Eu falo de obviedades. Vostede é mal político e mala persoa. E ainda por riba esfórzase en demostrar cada día estas palabras: mal político e mala persoa. Os veciños de Ourense non se merecen que vostedes estén aquí representando, eu os aseguro, e sobre todo vostede e a persoa que se senta ao seu carón. E sabe quen é un parásito? Sabe quen é un parásito? A persoa que cobra 3 soldos, por exemplo, vostedes. Aí eu expliquei unha vez que soubera toda a cidadanía canto diñeiro entraba na súa casa a final de mes, gracias aos postos políticos aos que representa tanto na Diputación como no Concello de Ourense a maiores do seu traballo na universidade. Parásito é aquela persoa que cobra unha dedicación exclusiva, como ese señor, o compañeiro, señor Ignacio Gómez Pérez, que cobra unha dedicación exclusiva e pisa a Diputación, pois non sei, habría que contar os días. Polo menos o vicepresidente da Diputación traballa todos os días nesta institución polo ben dos ciudadanos en establecer actividades e demais para esta provincia. E saben o que son os parásitos, señor Villarino? Aquilo que vostedes me ofrecían na moción de censura, cheque en blanco para familiares e amigos, para entrar en un orde. Eso sí que é ser parásito. Estamos no de sempre. Eu fago unha cousa, vostedes fagan a contraria. É vergonzoso o que acaba de suceder hoxe e é vergonzoso que vostede se ratifique como un machista. Moitas grazas. Señor Caride, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Eu quero falar de tren, porque además gustaríame xa como ciudadano poder convencerlos a todos de que isto é absolutamente importantísimo, é dicir, é que casi a supervivencia de Ourense cara a un futuro. E además que me gustaría convencelos de que non deberíamos, e perdón por a expresión, ser pusilánimes e defender o que lle interesa a Ourense. E eu penso, estou absolutamente convencido de que lle interesa a Ourense esa línea por Mondariz. Por qué? Pois mire, voulle dar razonamentos. A Valente de Cerredo é un tramo de 53 kilómetros que comunica o eixo atlántico, o corredor atlántico, ca vía Ourense-Santiago. Está no camiño de Vigo a Ourense por encima de Pontevedra, próxima a Vilagarcía. Cal é o objetivo político no seu momento cando naceu eso? Incorporar nese eixo esas cidades e darlle un servizo adicional a Pontevedra, non deixar a Pontevedra fora da ruta de saída cara a Ourense hacia Madrid. Ese era o contenido, ese é a típica cuestión de tensións entre as distintas áreas geográficas galegas, pero que ademais non hai tanto traballo avanzado, na línea de Cerredo, e a que ademais os autores da línea de Cerredo, noticia da Voz de Galicia de 21 de xuno de 21, xa non a ven competitiva, xa se pensa que esa línea non é competitiva nin para a propia poboación de Vigo nin para a propia poboación do resto de Galicia. Por qué? Porque non é necesario facer a Valente Cerredo cando está o Baixpais de Conxo, porque total son 15 ou 18 kilómetros máis. Por lo tanto, o que nós necesitamos é estar en Vigo en 20 minutos, e pola Valente de Cerredo non íbamos a estar polas paradas intermedias do tren. E se nós queremos formar parte, insisto, desa área periurbana de Vigo, desa gran área económica do sur de Galicia, a comunicación é absolutamente indispensable. E como xa dicía tanto o propoñente, como decía o compañero de BNG, dende o momento que se plantexe esta cuestión, vai pasar moitísimo tempo hasta que isto se vexa materializado. Xa temos experiencia. E se non estamos todos de acordo en presionar, en pedir, en exixir o que nós creemos que necesitamos, eso non chega a nunca. Por tanto, penso que é un momento para que nos dixemos de liortas, para que nos dixemos de andar falando uns de outros e nos dediquemos a exigir e reivindicar o futuro de Ourense e da súa provincia, que é unha adecuada comunicación e conexión áxil, permanente, co súa área periurbana, que é o sur de Galicia, onde aí temos que estar. Se non, isto acábase. Grazas, BNG. Sí. Bueno, eu agardo que non se acabe aínda con todo, porque somos resilientes, pero certamente non será favorecedor, neso concordamos. Fíxense vostedes que falaba de 20 anos, pero bueno, en realidade a nos tocou uns 30 anos despois que a Sevilla. É dicir, que o AVE xa funcionaba no Estado español no ano 92, quero recordar, e a nos vai nos chegar aquí no 2021 polos pelos, non? Porque xa serían 30 anos dende o ano que empezou a funcionar aquí o AVE.
Polo tanto, non sei sinceramente se por Cerdedo ou por Mondariz. Penso que mellor por Mondariz, tamén o digo claramente, e o digo porque evidentemente esa variante seguramente tería máis viabilidade incluso a nivel económico polos estudos que hai feitos ata o momento, tería menos excusas o Estado para non retrasar a súa posta en funcionamento e, dende logo, sí que nos achegaría máis a Vigo e unha cousa importante, a Portugal, porque como ben saben vostedes, non creo que teñan dúbida, os irmáns portugueses determinaron xa fai tempo que a súa prioridade era chegar a Vigo e non chegar a Madrid. Fíxense vostedes en que punto estamos nós. Nós aquí estamos a ver se chegamos a Madrid, e os portugueses dixeron que Lisboa unida con Vigo, é dicir, con Galiza, e non con Madrid, porque Madrid saben que os comería. Entón, nós aí ainda temos creo que bastante que aprender ao respecto. Polo demais, aquí traíanse unha proposta por parte do Partido Socialista, vostedes, en último caso, podían ter proposto a modificación dese segundo punto, se non lles gustaba, que tamén me gustaría leelo, porque creo que ao final nin se leo aquí o que propuña o Partido Socialista nese segundo punto. Empezaron a falar de outras cousas, e di así: solicitar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana, MICMA, a licitación inmediata dun estudo informativo para a execución dunha nova liña ferroviaria de alta velocidade entre Ourense e Vigo, a través dunha ruta o máis directa posible que aproveite o tramo coñecido como saída sur de Vigo, actualmente en tramitación. Bueno, pois aquí o que dice a través dunha ruta o máis directa posible, que todos entendemos que é a de Mondariz, pero tampouco parece que sexa algo absolutamente descabellado contra o que poñen vostedes o impulso da tramitación para a execución dunha nova liña ferroviaria de alta velocidade entre Ourense e Vigo, sinceramente. Non sei se iso é tan fulcral como para ter esta discrepancia e chegar incluso a entrar en outro tipo de diatribas. Pero, bueno, cada un, evidentemente, tomará a súa responsabilidade, fará o seu entendemento, e o que sí que lle solicitaría aos grupos mayoritarios é que, se queren presentar unha proposta, pois que a propoñan, e están, evidentemente, só faltaría no seu dereito, pero que a propoñan como propia, e despois, a partir de aí, os grupos que estamos na oposición, pois nos discutan as nosas propostas, se teñen a ben aceitalas, aceítenas, se teñen a ben propoñernos algún tipo de modificación ou emenda, propóñanosla, e se non entenden que esa non é a proposta caída para a provincia de Ourense, votennola en contra, se é tan sinxelo como eso. Non hai tampouco por que sustituir, como digo, hoxe, ao final, semella que vamos a acabar con 3 propostas que serían iniciativas dos grupos de oposición e que acabarán sendo iniciativas do grupo do Partido Popular. Non sei, a calidade democrática creo que perde significativamente en este proceso. Nada máis, moitas grazas. Grazas, Democracia Ourensana. Non foi uso o seu turno, o Grupo Popular. Don César Fernández ten a palabra. Ben, moitas grazas de novo, señor presidente. A verdade é que ás veces resulta curioso ver como nós temos que aquí entender ou interpretar casi como halagos que se nos diga lindezas como que somos parásitos, apesebrados e outra cantidade de improperios que salen pola boca de algún que ás veces parece que está máis guiado polo odio que pola razón. E, sin embargo, pois, eso sí, fanse moi ofendidos cando outro fai un comentario sin, dende logo, insultar a ninguén, sino facendo simplemente unha apreciación. Pero, bueno, son cousas que ten a política, e mencionaba vostede a Ana Arendt, e estou seguro de que se estivese presenciando este pleno estaría abrallada ahora mesmo, estaría abrallada coa súa forma de entender a política, estaría abrallada coa súa forma de entender a labor representativa, porque Ana Arendt era unha defensora das éticas formais e do comportamento recto e da responsabilidade, un concepto fundamental na súa filosofía. E vostede, un día e outro, dimite da súa responsabilidade, e xa lle digo, fixo este mesmo mes, dimitiron da súa responsabilidade de representación
dos cidadáns da nosa provincia, non presentándose a un pleno no que se debaten e se traen propostas para desenvolver ao longo dun ano. Eso é dimitir da responsabilidade e iso, dende logo, escandalizaría a Ana Arendt do mesmo xeito que eu creo que escandaliza a calquera persona que teña o concepto de responsabilidade meridianamente claro. E dito isto, eu creo que hai que falar, evidentemente, do tren. Comparto, porque ao final esta moción versaba sobre eso, a pesar de que moitas veces, cando faltan argumentos, o que se pretende enlamar, enturbiar e trasladar os debates cara a outros terrenos nos que non disfrutan as persoas serias e responsables, pero si disfrutan aqueles que entenden a política como un circo. Pero, bueno, a nós permítanos movernos no terreno da seriedade, da responsabilidade e da tranquilidade. E nese sentido, eu cando dicía e cando presentamos esa emenda de sustitución, hai unha cuestión clave que eu creo que non é menor, que é o plantexamento. Vostedes nesa moción, xa digo, están planteando tirar pola borda o traballo feito ao longo de anos para desenvolver unha liña directa de conexión de alta velocidade entre Ourense e Vigo. O 29 de xuño deste mesmo ano, o ADIF, que eu creo que é un organismo dependente do Goberno do Estado, que está gobernado por quen está gobernado, pois a verdade é que dixo claramente, ou afirmou claramente, unha vez rematado o estudo hidroxeolóxico, a viabilidade do proxecto ou da variante por Cerdedo. Entón, que sentido ten cando xa temos estudios informativos, estudos previos e proxectos que determinan a viabilidade desa variante? Que sentido ten prescindir dese traballo, iniciar un procedimento novo para estudiar unha variante nova, para dilatar, a única finalidade deso é dilatar máis o procedimento? E eu creo, decía ao principio da miña intervención, creo que non estamos para perder máis tempo. Apuntaba tamén unha cousa importante o voceiro do BNG, Bernardo, e eu con eso vou a rematar xa, porque lles vou a encomendar os do Grupo Socialista novamente deberes, que era o da conexión con Portugal. Importantísimo. Vostede sabe perfectamente que Xunta de Galicia e o Goberno portugués tuveron que poñerse serios e ir da man para reclamarlle ao Goberno do Estado, ese que tampouco mira para Galicia, que se deixara de potenciar a conexión de Lisboa con Madrid e pensase que Lisboa ten que estar conectada con Galicia. Entón, señores socialistas, que están no Goberno e que teñen representación no Congreso dos Diputados, díganlle ao presidente que teña ben dotar suficientemente de partidas económicas nos orzamentos xerais do Estado todo o necesario para que o AVE en Galicia, a conexión con Portugal, a conexión Vigo-Ourense, a conexión Ourense-Lugo e demais, sexa unha realidade, e deixémonos de cuestións que non lle interesan a ninguén. Moitas gracias. Grazas. Turno de peche para o Grupo Socialista. Ten a palabra. Bueno, non sorprende para nada a súa intervención pedinlle datos, ningún só dato. Claro, que datos vai aportar se non sabe de que vai isto? Mire, vostede fala do estudio hidroxeolóxico e ademais anticipa o resultado do estudio hidroxeolóxico e despois que se vai poñer a facer a obra por Cerdedo. Caramba, sabe vostede máis que os que fan o estudio hidroxeolóxico. É curioso. Mire, datos, que é o que hai que falar, porque de verdade a responsabilidade aquí si brilla por a súa ausencia. Se vostede sabe o que significa responsabilidade, aplique o conto. Mire, primeiro, ruta por o río Miño, 132 kilómetros. Bypass por Santiago, 178 kilómetros. Por Cerdedo, 114 kilómetros. A ruta que se formula por Mondariz, 86 kilómetros. Sabe cal é a diferencia en isto? En miles de millóns de euros, enorme. E esa diferenza saben non só os que fixeron esta proposta por Mondariz, sino que sabe tamén o Goberno. E sabe que ocorre con todo isto? Que hai unha plataforma que pediu reunirse con todos os grupos políticos para informarlle precisamente destes datos e reunirse con todos menos co Partido Popular. Porque o Partido Popular non tuvo a ben o señor presidente a reunirse con eles. Por que motivo? Vostede, señor presidente, pode explicalo, porque non lle deba gana. Pois de eso se trata. Básicamente de que non explican a xente, non escoitan a xente e despois veñen aquí sen traballar. Cantos plenos levamos sin que presenten unha sola moción, señores do Partido Popular? Que son 12, Cantos plenos? Cal é a súa ausencia total de iniciativas? Cal é a causa desa ausencia total de iniciativas? Pois é, ni máis ni menos, o dolce ferniente, o que se acostumaron, no que están tan cómodos e no que lle queda cada vez menos, afortunadamente para esta provincia. Por responsabilidade, nos marchámonos. Por evitar cambalaches non estamos nese debate falso
do Estado de provincia onde non se levan adiante nin as propostas que aproban vostedes mesmos. E nós estamos facendo eso para que toda España saiba en que clase de administración provincial estamos. E agora sábeno. Eso sí que é vergoñento, porque vostedes pensaban que non se iba a saber e non querían que saíramos afora que a xente o coñecera. Pero ahora coñéceno con perfección, conóceno con detalle e tomarán as medidas necesarias para que este cambalache de xente que pide que se distribúan os fondos obxectivamente cando os reciben do Estado, despois fan todo o contrario cando teñen que aplicar as outras administracións locais. Vostedes que fan operacións puente e pantalla para que o Concello de Ourense e non outros podan facer obras e dilaten prazos e podan presentarse ás eleccións a ver se se poden volver a xuntar e reeditar este pacto, que este sí que é un pacto da vergoña, para os seus votantes do Partido Popular e para os votantes de Democracia Ourensana, os que lle queden despois desta. O certo é que nós o que formulamos aquí é, lóxicamente, un enlace por Portugal. Miren por onde. Xustamente, o enlace que se vai por Mondariz colle xustamente ese supertúnel que se fai para evitar un custe. Pero que non sabe nin eso. E resulta que vostedes veñen aquí que se faga o antes posible, que a cousa tan infantil. E veñen aquí, ademais, a intentar botar abaixo unha proposta fundamentada, estudada, con algo para que vostedes salgan mañá dicindo o Partido Popular impulsa a liña máis directa con Vigo, entre Ourense e Vigo. E nós non temos, mire, non temos ninguna disputa con Abel Caballero, ao contrario, temos unha relación moi cordial. Que Abel Caballero teña unha posición, que veremos se a muda cando vexe os resultados dun estudo, e nós teñamos outra, ilícito. O que pasa é que no noso partido político expresamos o que sentimos, e non hai dictadura, nin orden xerárquico, non somos unha estrutura xerárquica, non somos unha estrutura horizontal. E nas estruturas horizontais o que hai distintos puntos de vista e choques. Nas outras non, hai un dedo, donde resulta que votan a favor dunha persoa o 99, como non sei canto, e quedan 4 que se absteñen. Ui, a democracia onde está aí. Ui, a democracia onde está aí. Pero, bueno, dito isto, nós non podemos aprobar, por suposto, unha emenda de sustitución. Nós vemos que vostedes rexeitan calquer tipo de punto de encontro. Podíamos pasar de ser os cucos, os parásitos, a ser os simbióticos. Pero nunha simbiose é unha unión entre dúas partes onde as dúas gañan, pero vostedes iso non saben. Entonces, nós, obviamente, vamos a votar en contra das súas emendas que saldrán aprobadas porque teñen a maioría. Novamente contaminarán unha proposta e unha iniciativa feita por outros e apoiada por nós e apoiada por ACEO e apoiada pola Confederación de Empresarios de Galicia. Pero vostedes van contra todos porque pensando que van contra o Partido Socialista pensan que nós non representamos máis que a nós mesmos e nós representamos a moita máis xente que vostedes. Máis nada. Rematado o debate desta cuestión, vamos co momento das votacións. En primeiro lugar, así, señora Lama, doña Elvira Lama, dígame, para que quere usar a palabra? Por alusión, señor presidente, rematado este punto do debate, simplemente quero manifestar o seguinte, e non son persoa que lle guste nadar na discrepancia. Vergonzosos son os calificativos da señora Lama falando do que non está no centro do debate, sendo, neste caso, o brazo armado do discurso máis rancio que xa non utiliza nin o Partido Popular. Nomear as deputadas socialistas como acaba de facer neste punto do debate e pedir a retirada dunha moción moi acaída, por certo, posto que onte foi o 25N sobre a violencia de xénero para justificarse no seu discurso me parece intolerable. É unha opinión personal. E aínda máis falar de violencia verbal por non nomeala con nome e apelidos. E me vou a permitir refrescarlles a memoria. No ano 2019, Montse Lama, tras abandonar el PP, esta provincia necesita mejores políticos. Comparto esa opinión. Necesitamos sempre os mellores. Baltar evita responder a las críticas. Comillas, son opinións dela, pero eu me dedico a traballar e a gobernar. O Partido Socialista neste momento dedícase a facer oposición constructiva traendo mocións e fiscalizando a labor de goberno desta Diputación. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Procede a votación, como dicen antes, das cuestións que pertencen a este punto 10 que vimos de debatir. En primeiro lugar, a emenda de sustitución do Grupo Popular. Votos a favor da emenda de sustitución do Grupo Popular? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a emenda de sustitución. Votamos agora a emenda do BNG. Votos a favor da emenda do BNG, de Engádega? Votos en contra? Abstencións non hai, queda rexeitada. E votamos agora a moción orixinal do Grupo Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións non hai, queda rexeitada.